Se o Butelo foi o rei gastronómico da pasada fin de semana, a Androia será raíña este domingo en Navia de Suarna. A festa da localidade da Montaña celebra as súas bodas de prata con este embutido que, como xa nos contaban os seus productores o ano pasado, suma calidade e tradición. A Androia leva costilla de cerdo, pieles, despois vai adubada con pimentón dulce, pimentón picante, allo e sal. Leva unha curación de sobre pois dúas ou tres semanas. A fumado con liña de castaño ou carballo. De media véndense entre 5 e 6 mil kilos de androlla, o que axuda a impulsar o sector. E que a distingue do butelo? A androlla é un pouco máis fácil de curar, non ten ese riesgo que ten o butelo, e pois tamén é máis práctica a hora de cociñala, necesita menos tempo. A 25ª edición da Festa da Androlla de Navia de Suarna presentouse este mércores na Deputación. E que a institución provincial apoia esta cita gastronómica dentro da súa aposta polos produtos autóctonos. Apoiamos esta iniciativa e moitas outras que van neste senso de potenciar a economía rural a través dos produtos autóctonos e tamén da súa confluencia co atractivo turístico, que significa para os visitantes. De feito, a localidade recibe unha media de 2.000 persoas cada ano, porque que mellor ocasión para gozar tamén dos ancares e das fermosas paisaxes de Navia e dos seus principais sinais de identidade? Se animar a todo o mundo a que se chegue este domingo a Navia de Suarna, que sin dúbida alguna é das mellores, das máis fermosas vilas que ten esta provincia. Ás 10:30 abrirán os postos. A unha haberá degustación de androlla na Praza da Vila, seguida por un xantar popular ás 3 da tarde. Diferentes grupos musicais amenizarán a xornada.